Aquí me vedes repasando uns chinchos que merquei na praza. Están escabezados moito ao meu pesar. Non me entendín ben coa pescantina e agora quedei sen chuchar as cabezas. Con estes xureliños frescos imos facer un escabeche dos de toda a vida. Antes temos que frixir o peixe e para iso pasámolos por fariña. Prendemos o lume forte e nun pouco aceite comezamos a fritilos. Botámoslle unha grena de sal, podíamos botarllo antes de enfariñar, pero esquecinme e agora tamén vale. Fritímolos un pouco de cada lado, pero sen torrar. Sacámolos e escorrémolos en papel absorbente. Coamos o aceite, xa que o imos a usar para escabechar. Pelamos uns dentes de allo e botámolos no aceite co lume non moi forte para que non se queimen. Dourámolos un pouco e engadimos o loureiro, o tomiño e o ourego. Para darlle un toque picante, botámoslle uns chiles secos. Agora engadimos medio vaso de vinagre de viño branco e un vaso de auga. Cando escacha a ferver, botamos un par de culleradas de pemento doce e remexemos. De que leva uns minutos fervendo e vemos que reduce un pouco, engadimos os chinchos a nadar no escabeche e subimos o lume. Deixámolos cocer 3 minutos ou 4 máis. Sacamos os chicharros, xixís ou manoliños da tixola e pasámolos a unha presexa na que os poidamos deixar a remollo no escabeche. Estar xa estarían, pero o ideal é comelos de que arrefrían. O escabeche irase imbuindo no peixe e o sabor será moito mellor ao día seguinte. Ademais, consérvase ben na neveira varios días, polo que podes facer para máis dunha vez. Bicos e apertas, a fartura.